Que tal, saudos? As estradas da provincia de Pontevedra cobranse no que levamos de ano a vida de 22 persoas. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. No que vai de ano, 22 persoas perderon a vida en accidentes de tráfico na provincia de Pontevedra. Indicou unha subdelegada do Goberno no marco da celebración do Día Mundial de Recordo das Víctimas de Tráfico e os seus familiares. Unha concentración na que tamén estiveron presentes a delegada provincial da DXT, o comandante da agrupación de tráfico da Garda Civil e a comisaria provincial. A subdelegada do Goberno xunto a outras autoridades da Garda Civil, Policía Nacional e Policía Local concentrouse esta mañá en Pontevedra para celebrar o Día Mundial de Recordo das Vítimas de Tráfico e os seus familiares. Tras guardar un minuto de silencio, Maica Larriba fixo un repaso de todos os datos registrados na provincia en relación aos accidentes mortais. En Galicia, los accidentes mortales han visto reducido su número de 90 a 74 en lo que va de año, comparando entre 2018 y 2019, e igualmente los fallecidos han sido 13 menos. En la provincia de Pontevedra, el número de accidentes con víctimas son menores en estos primeros 11 meses del año, comparándolo con 2018. Sin embargo, registramos 22 víctimas mortales, cuando el año pasado por estas fechas eran solo 19. No podemos estar contentos, estamos hablando de víctimas, de ahí que hoy estemos aquí manifestándonos. Son cifras inadmisibles para cualquier país y para cualquier provincia. Y necesitamos la colaboración ciudadana, la colaboración de toda la sociedad para lograr reducir aún más esas cifras. A subdelegada do Goberno recordou tamén os obxectivos marcados na Senda 2030. A meta reducir a metade nun prazo de 11 anos o número de defuncións e de lesións por accidentes de tráfico en todo o mundo. El mensaje es claro: recordar y reflexionar. Recordar y responder representa la esencia de este Día Mundial en recuerdo de las víctimas de los accidentes de tráfico. O consumo de alcohol, o exceso de velocidade e as distraccións ao volante seguen a ser as principais causas dos accidentes de tráfico na nosa provincia. Son conductas que hay que seguir influyendo en ellas con nuestra vigilancia, la presencia y seguir actuando. Pero no obstante, donde más actuamos, donde más nos significamos, ahí sí se notan reducciones. En grandes eventos, ahora que vienen las fiestas navideñas, pues vamos a seguir insistiendo en el tema de alcohol y drogas, y ya hemos comprobado en determinadas zonas donde con nuestra presencia continua al final sí se reduce el consumo de, o por lo menos la conducción, habiendo consumido este tipo de sustancias. Maica Larriba insistiu no traballo que se está a facer dende a Dirección Xeral de Tráfico e dende as xefaturas provinciais co obxectivo de previr e evitar este tipo de accidentes. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. As obras da senda peonil da PO 309 xa están en marcha. Un proxecto moi demandado pola veciñanza de Poio e que dotará de maior seguridade viaria o treito que une Porto Santo co enlace da P9. Os traballos teñen un prazo de execución de 3 semanas e contan cun orzamento de case 49.000 euros. Dotar de maior seguridade viaria esta estrada. Ese é o obxectivo principal da senda peonil que unirá Porto Santo co enlace da AP9. Unhas obras que deron comezo esta mañá e que responden a unha das demandas históricas dos veciños de Poio. Estamos a falar dunha senda de 400 metros e tamén vai a levar iluminación, creo que son 14 ou 15 farolas as que vai a levar, e polo tanto unha medida de seguridade importante para un núcleo de población tamén é importante en toda esta zona, non? E iso unido a todas as melloras de seguridade vial que estamos acometendo na PO 308, que vai a ter unha senda ou acera desde Pontevedra hasta Lanzada, pues entendemos que é unha das carreteras máis importantes que hai a nivel de vehículos, pues vai a contar con medidas de seguridade moi importante, e este enlace a PO 308 pues evidentemente tamén, non? Por lo tanto creo que algunha demanda veciñal que vai a quedar resuelta pues nos próximos días ou nas próximas semanas. Sempre foi unha demanda aquí ter un camiño seguro
entre Pontevedra, entre a parroquia de San Salvador e a zona de Lourido e Campelo. Sabedes que nós levamos uns anos intentando conseguir facer unha senda peonil que una Pontevedra con Combarro. Hai tramos importantes feitos e este ven a axudar e a complementar esa demanda, non? En total, 450 metros de lonxitude nos que se mellorarán os pasos de peóns e nos que se instalarán 14 novas luminarias. Llevaremos una doble línea continua con una baliza H75 por el medio, de forma que haga de efecto separador de lo que es el tráfico rodado a lo que es la senda peatonal, que es el itinerario peatonal. Este carril de subida seguramente también lo vamos a estrechar a 2,90 para tratar de reducir la velocidad en el tramo anexo a la senda. Luego se completará con un alumbrado público específico de toda la avenida y uno específico también para paso de peatones, que se trata, digamos, de una iluminación distinta del alumbrado público de la calle para que resalte más lo que es la zona de paso de peatones. Lleva 2 en este paso de peatones y 2 en el de arriba del todo, que son un poco los pasos de peatones más importantes que tienen más tránsito, digamos, ¿no? As obras contan cun orzamento de case 49.000 euros e cun prazo de execución de 3 semanas, aínda que este dependerá das condicións climatolóxicas. O Teatro Principal de Pontevedra acolleu esta mañá a celebración do Pleno Ordinario de novembro, unha sesión marcada pola moción do Partido Popular na que se reclamaba a posta en marcha dun centro de acollida para as mulleres que sofren violencia de xénero, unha proposta que finalmente será trasladada á Xunta. O Partido Popular presentou hoxe no Pleno Ordinario de novembro unha moción para a posta en funcionamento dun centro de acollida para as mulleres vítimas de violencia de xénero. A proposta dos populares foi emendada polo Partido Socialista ao entender que esta debería ser unha competencia da Xunta de Galicia. Estamos de acordo coa posibilidade de establecerse un piso ou unhas vivendas tuteladas para mulleres vítimas de violencia de xénero no noso municipio. Pero sempre que a Xunta de Galicia, tras un análise da situación e da necesidade real que temos no municipio, o determine. Neste caso, se considera que é conveniente, o que temos que hacer é sentarnos con eles e firmar un convenio. Non temos ningún problema. Pero o que non podedes é pedir ao Concello que asuma competencias impropias que lle corresponden á Xunta, mentres, por outra banda, con unha deixadez absoluta, a Xunta non executa nin a mitade do diñeiro que recibe do Pacto de Estado. Ante a emenda presentada, os populares seguiron defendendo que as casas de acollida non son competencia autonómica e acusaron ademais a socialistas de converterse en feministas de anuncio. Lástima, es una verdadera lástima que aquí no miren por los mismos intereses que no son otros que luchar contra la violencia de género. El Concello tiene que tomarse en serio este tema de una vez. Mucho hablar y poco hacer. El PSOE de Pontevedra, y lo ha demostrado una vez más, son feministas de anuncio. ¿Por qué? Cuando tienen que votar por la conciliación, votan en contra. Cuando tienen que votar a favor de una moción que presenta el Partido Popular para algo tan importante como la creación de un piso municipal de ayuda a mujeres maltratadas, ustedes no están de acuerdo. Por lo tanto, repito, el PSOE de Pontevedra es de feministas de anuncio. Pola súa banda, o Bloque Nacionalista Galego recordou que o centro proposto polos populares non podería dar apoio ás pontevedresas. Por cuestións de seguridade das mulleres, as víctimas nunca quedan na cidade ou na vila na que teñen o problema. É así, a Xunta ten esa competencia e o que terán que facer os concellos, en todo caso, que así o fan é colaborar. Traen esta moción errada de bulto na parte resolutiva e insisten nela. Finalmente, a emenda dos socialistas foi aprobada grazas ao apoio dos nacionalistas. Polo tanto, a proposta do Partido Popular de crear un centro de acollida será trasladada á Xunta de Galicia. Máis asuntos, o Concello de Pontevedra vai expropiar unha parcela situada tralo pabillón dos deportes co obxectivo de recuperala como zona verde. Esta decisión foi aprobada esta mañá en Xunta de Goberno Local. En total, 650 metros cadrados que pasarán a mans do Goberno Municipal cando este abone 73.000 euros ao seu propietario. Un proxecto que nace co obxectivo de humanizar e recuperar toda a contorna da Avenida de Compostela. De feito, o edil de Desenvolvemento Sostible xa anunciou que este plan terá continuidade noutras 3 leiras de propiedade municipal situadas arredor do estadio de Pasarón. A proposta de Iván Puentes inclúe a plantación de céspede e de árbores na zona, así como a creación dun novo campo de petanca, unha posibilidade que será trasladada aos clubs da cidade.
E a Deputación de Pontevedra pon en marcha o ciclo de conferencias defensoras de dereitos, unhas charlas coas que se pretende visibilizar a loita pola defensa dos dereitos humanos en Nicaragua e Colombia, dando voz ás súas activistas, Gregorina Molina Rivera e Alicia Valencia. Estas dúas mulleres foron recibidas esta mañá pola concelleira de Igualdade Paloma Castro. Alicia Valencia é membro da Asociación de Cabildos Indígenas do Norte de Cauca. Georgina Molina traballa dende o movemento feminista como terapeuta con mulleres víctimas de abuso sexual. O seu papel como activistas na defensa dos dereitos humanos obrigoulles a fuxir dos seus fogares, lugar ao que, de momento, non poden regresar. Elas serán as protagonistas das actividades de defensoras de dereitos. As charlas comezarán mañá en Vila García e prolongaránse ata o vindeiro día 22. Ademais, no marco deste evento, haberá tamén unha feira, un show cooking e diferentes obradoiros infantís en Poio, Nigrán e tamén en Marín. Chegamos así ao remate deste Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Adeus.